Gracias, señor presidente. Señorías, señor Balseiro, eu creo que é importante poñer de manifesto que é loable que evitar que esa cuarta parte das capturas que, según datos da Unión Europea, se van por os trancaniles do barco, queden nel e se poidan aproveitar. Partindo dese suposto, eu teño que decir que tanto a Xunta como o sector, posto que presentamos un documento, un ditamen único, apostamos por a necesidade de evitar os descartes. Pero o que non estamos de acordo é cos plazos e cas expectativas que se nos presentaban na Comisión Europea. Neste sentido, eu teño que facer unha valoración netamente negativa do acordo acadado na última sesión do Parlamento Europeo, posto que volvía a estar en liña co manifestado desde o primeiro momento ca Comisión Europea. Nun primeiro momento que teño que recordar que no Consello de Ministros do mes de xuño xa se acadara un acordo político de flexibilizar os plazos dispois de facer os análisis correspondentes á situación das diferentes pesquerías, e iso era o que nós buscábamos dende Galicia. Eu teño que decir que nós estábamos en perfecta sintonía co ditamen, a emenda que presentaba Carmen Fraga, porque respondía aos nosos intereses, respondía aos intereses que se tiñan manifestado no acordo político que se acadara no mes de xuño no Consello de Ministros. Repito unha vez máis, Galicia quere que se acabe cos descartes, Galicia cree que é positivo que se poidan incrementar os tax de captura para que se valoricen cada vez máis os diferentes recursos aos que accede a nosa flota, pero Galicia o que quere é que estes descartes se poida ir conseguindo todo isto dunha maneira moito máis flexible que non acabe ca viabilidade da nosa flota pesqueira. Máis nada e moitas gracias. Gracias, conselleira. Réplica, señor Balseiro. Moitas gracias, señor presidente.